Un dos festivais que nunca fallan en Vilagarcía é o As 9 na praia. O Chill Out, un dos poucos eventos que se mantivo durante a pandemia, regresa este verán á Praia da Concha. A principal novidade do evento é que os concertos estarán protagonizados únicamente por mulleres. Na parte musical, digamos que este ano apostamos exclusivamente por mulleres, aparte por mulleres dun nivel, creo que está o máis granado prácticamente que hai en Galicia. Estes sete concertos poderían formar parte de calquera festival que se realice en Galicia, non? Entón, bueno, creo que xa digo, o cartel é propio prácticamente dun festival, non dun chill out, pero bueno, tivemos a sorte de que coincidiran, de que se animaran, de que lles enviamos vídeos e fotos do ano pasado e encantoulles a proposta, encantoulles o sitio e implicáronse, porque normalmente esta xente pues, non ven a estos eventos pequenos, non? Outra das novidades é que o festival integrará a xente da rúa. En lugar dos DJs, este ano haberá sesións de vilagarciáns. No que se quixo tamén integrar a xente da rúa, non? Esa xente implicada coa música que todos coñecemos, que por unha razón ou por outra tuvo alguna relación ca música e que faga a súa selección musical, e este ano quixemos, que fora tamén a que nos dixera que música lle gusta, que música lle gustaría que escoitáramos disfrutando dese solpor na praia. O As 9 na praia aumenta a oferta cultural de Vilagarcía. O festival comezará unha vez rematado o Clas Clas. Dende o Concello o sinalan como un exemplo para poder gozar respetando a seguridade. Porque aquí enseñouse que se pode facer un evento, que se pode ampliar os días do evento, que se podía añadir concertos a este evento, que estar sentados non é ninguna dificultade para seguir disfrutando incluso máis do que se facía antes. As 9 na praia temos que querelo, temos que mimalo, temos que promocionalo, os propios vilagarciáns temos que ser os que estemos máis orgullosos de que un evento destas características vaya sumando anos, vaya cumprindo e vaya crecendo pese ao COVID. O evento celebrarase dende 1 ata o 14 de xullo. O único día que non hai unha actuación programada é o día 12, xa que coincide co concerto de Ortiga dentro do Atlantic Fest. Aínda así, a música non faltará no As 9 na praia.